Moitas grazas, señor director xeral, por estaros aquí. Querome sumar un pouco ao dito por outros grupos con respecto a agradecer que se veña a falar deste tema aquí ao Parlamento, porque efectivamente é un tema o suficientemente importante, trascendental para a nosa sociedade, tendo en conta un pouco a situación e os datos das persoas con diversidade funcional en Galicia, non soamente no eido público, sino tamén no eido privado. Fai escasos días tivemos unha comisión permanente para as políticas sobre a diversidade funcional, donde viña precisamente un dos representantes dos colectivos que están traballando nisto, e que Galicia está a cola no grado de ocupación das persoas que temos algún tipo de diversidade funcional, tamén inclúa a administración galega, tendo en conta que están ben ter este tipo de iniciativas, e creemos que a mágoa é que sea a primeira vez que vimos a falar disto e que veñan a comparecer en concreto para falar deste tipo de políticas. Tamén nos dá mágoa que cando despois facemos outro tipo de iniciativas o Grupo Popular as vote en contra, como pasou nesta comisión. O sea que nos chama a atención que hai unha implicación según nos momentos e según para que, sobre todo para vender imaxes para fora que despois non se concretan, e ademais non se concretan non solamente porque non temos feitos concretos que demostren que se cumple as promesas ou estes vos propósitos, sino porque vemos despois as estadísticas das persoas con diversidade funcional, máis nun colectivo das diversidades funcionais intelectuais, que son as persoas que viven nunha situación de maior vulnerabilidade, que non se cumplen, e que Galicia está a cola no grado de inclusión e de emprego do conxunto do Estado. Eu me aplico contra min mesma xa no caso da administración pública, porque eu accedín, aínda que nunha primeira plaza, non por este tipo de plazas, pero si nunha segunda, e que o fixen fora de Galicia a nivel da administración do Estado, donde sí que se facían un pouco máis de políticas reais efectivas para que as persoas que temos algún tipo de diversidade funcional poidamos ter un posto de traballo e ser facilitado ou impulsado polos poderes públicos, en este caso pola administración pública. Neste caso Galicia sempre vai moi por detrás, e agora sigue sendo exactamente igual. Eu decimos con gran pena, porque debe de ser un dos compromisos que debe ter este goberno, máis alá de dicilo nos medios e de facer política de medios e de propagandística de que hai unha implicación. A nós nos parece moi ben a convocatoria, evidentemente, nese sentido sí que é pioneira, pero tamén estamos un pouco na liña do que apuntaba o compañeiro do BNG, Luís Bará, de que ademais de facer convocatorias con certas especificidades para o acceso a estes postos, evidentemente non comentou nada sobre como se van a adaptar estes postos, porque efectivamente unha das grandes eivas en todas as administracións, non solamente a galega, pero aquí nos toca falar de Galicia, é como se van a adaptar despois eses postos de traballo, como se van a adaptar estas administracións en base a un proceso específico ás necesidades especiais que teñen este tipo de traballadores unha vez que se ocupen. E ademais eu quero engadir algo. Ademais nos chama a atención que si partimos de que todos os grupos estamos de acordo na importancia deste tipo de comparecencias, deste tipo de políticas, e agradecendo que vostede compareza, tamén queremos destacar a dificultade de afrontar unha comparecencia da que non tiñamos ningunha información ni ningún dato previo, e que ademais, máis alá do coñecemento que poidamos ter, e ademais non coñecemento numérico de datos, sino coñecemento de causa, que non nos faciliten información previa dificulta unha análise certa e sosegada do que se afirma por parte de vostede, e temos que facer unha intervención sobre as necesidades que atopamos a respecto da contratación das persoas con diversidade funcional, sin ter datos que deberían vostedes facilitarnos. Ademais, volvemos a incidir que hoxe en día ainda estamos moi lonxe do 2% sobre o total das prazas públicas que contempla a Lei 2/2015 no seu artigo 45, que plantexa
esa necesidade de que no conxunto das plazas convocadas se reserve ese tanto por cen do 7% que xa está apartado e o 2% para a discapacidade intelectual para acadar paulatinamente ese 2% sobre o total, que además nos gustaría saber si contemplan vostedes, por exemplo, que esas plazas que non sexan cubertas porque as persoas non superan o proceso selectivo se van a ser ocupadas por persoas por outro tipo de procesos de incorporación ou se van a permanecer vacantes como no caso do Estado. Nos, cos datos concretos sobre o conxunto de emprego público, incluso de emprego eventual, vemos que estamos en mínimos de ocupación deste tipo de persoas con diversidade funcional. E a necesidade de impulsar unha mellora da ocupación destas persoas, pois vemos que, por darlle algún dato tamén, non? Aínda que xa digo que o tratábamos fai nada na Comisión non permanente de Políticas de Diversidade, que o 23,7% das persoas de máis de 16 anos e menos de 64 anos con discapacidade recoñecida. Teníamos tamén que analizar máis polo miúdo como se bareman nos tribunais a situación de emprego das persoas pendentes de recoñecemento ou que están xa en desemprego, pois teñen un posto de traballo e nos sitúa nos 4 puntos por debaixo da media do Estado, polo que non se pode ni moito menos sacar peito dunha situación na que hoxe Galicia non converxe no conxunto do Estado en ningún caso. Según os últimos datos do persoal traballador da Xunta de Galicia, para acadar o número que determina a lei, ese 2% total, deberían estar traballando un total de 1.786 persoas con diversidade funcional na Administración galega. Entón, nos gustaría saber cal é o número actual, se non lo pode facilitar, se estamos neses números que se marcan ou non. Incidir entre moitas outras cuestións que para nós o balance é moi malo. É moi malo. Independentemente desta convocatoria, o balance é moi malo e haberá que ver cales son os resultados reais desta convocatoria máis alá dos números. Hai que facer unhas propostas moito máis próximas ao mínimo que obriga a lei, porque estamos moi lonxe de atender estas necesidades. Neste proceso, por exemplo, apuntáronse 564 persoas, das que 309 resultaron aprobadas, e con este ritmo de convocatoria estaríamos 25 anos para cubrir as necesidades desas persoas, cando hai apenas 1,2 das persoas con discapacidade intelectual presentadas ao proceso que acadou unha praza, que é algo, vostede coincidirá comigo, absolutamente insuficiente. Queda moito por facer. Por último, antes de finalizar, que non o decimos soamente nós, a propia Valedora do Pobo, nun informe que presentou na última comisión desta semana, se recoñece a necesidade tamén de mellorar neste sentido e expresamente establece que no ámbito laboral as persoas con discapacidade padecen un baixo nivel de incorporación ao traballo aquí en Galicia, que se corresponde co que nos din na Comisión non permanente, e insiste este informe na necesidade de cumprir esa cuota da que falamos aquí, dese 2% total da incorporación das persoas con diversidade funcional e intelectual. E por primeira vez, pois era a primeira vez que se convocaban na Administración galega prazas para esta cuota, e quere decir que, pese que existía unha obriga desde o ano 2015, estamos en 2018 e levamos 2 anos e medio de incumprimento. Entón, como van a recuperar as prazas non cubertas tamén destes 2 anos e medio de incumprimento, e como van a adaptar os postos de traballo ás persoas unha vez que acaden esta plaza mediante este proceso, porque é fundamental para a súa inclusión real? Moitas grazas.